dará para atrás como 40 años todos los que vos xuntedes alí, ¿no? Sí, supoño que sí, cada un caso as cousas, o habrá reencontros, habrá alegría, habrá pues todo o que se pode esperar de un caso como este, ¿no? En E fin, moitas sorpresas. moitas sorpresas, sí, Moitas sorpresas, moitas, seguro por que sí. supuesto. Nós tamén temos sorpresas preparadas. María, Xavier, moitísimas gracias por acompañarnos, gracias sobre todo por darlle tamén este empuxe a esta romería, que sexan máis de 500 os que se podan achegar, porque seguro que a intención terán a moitísimos máis. O caso é que podan por aquilo do tempo, traballo, pero Exacto. seguro que vai ser todo un éxito. Esperamos que teña continuidade tamén en todos os anos, Sí, non? por supuesto que sí. Sí, Sí. esperemos que o tempo nos axude tamén, que de verdad necesitamos. Pois seguro que estará con todos. Moitísimas gracias. Nada, a vos. A historia non remata aquí porque tamén tenemos a outras dúas persoas que viviron esta mesma historia, que tamén nos contarán como era a súa vida ali en albergaría. Pero agora facemos unha pequena pausa para a publicidade e logo seguimos. Xa saben que Pontevedra está en plenas festas da peregrina. Ali está a nosa compañeira Xulia Piñeiro. Onte, por suposto, estivo gozando coas festas, pero segue atenta a todo o que ali acontece. Xulia, hola, boas tardes. Boas tardes, Yolanda. Nos continuamos aquí en Pontevedra para darlles conta a todos vostedes de todo o que está a ocorrer nesta semana grande das festas da peregrina. No día de hoxe, como viña sendo normal ao longo da semana, proxectáronse no teatro principal as películas de Walt Disney. Tamén para os máis cativos en a Alameda está Peregrinolandia. E pola tarde, teatro de títeres levado por o grupo Xacarandaina. Para os máis marchosos, hoxe pola noite na Praza da Herrería actuarán Los del Río. E onte tamén a música foi a protagonista nestas festas da peregrina. Ás 8:30 da tarde, e no marco incomparable da fermosa Praza do Teucro, celebrouse a 7ª edición do Encontro de Bandas de Música coa participación da Banda Municipal de Pontevedra, a da Golada de Lalín e a Agrupación Musical Ateneo Santa Cecilia de Marín. Foi moitísimo público asistente a este certame que dende primeira hora da tarde concentrouse na praza para coller un bo sitio. A banda de Pontevedra, a anfitriona, foi a que abriu o concerto coa peza Adiós Tomiño, dirixida polo propio compositor Ademar Álvarez, por xentileza do director da banda Antonio Montes Ferro. O director da banda de música de Pontevedra faloulle os micrófonos de todo o corazón para soliñar a importancia deste tipo de festivais para fomentar a música de banda. Pois fomentar un poquinho máis cada día, porque xa estamos vendo que é unha realidade maravillosa, que a xente non esqueceu a música. A música, digamos, culta ou semiculta. Empezamos fai 7 anos coa intención de probar, que ahora estamos observando, bueno, perdón, a través dos aplausos, que entendes. O que temos aquí neste recinto, da Praza do Teucro, alrededor de 500 personas, o cal fai 7 anos parecía unha utopía. A xente está de ideas máis de acordo coa música clásica e coas bandas de música, e sobre todo de Galicia. E con este certamen o que se pretende un pouco rememorar aqueles anos nos que as bandas tocaban, a banda de música tocaba no palco de música da Alameda. Efectivamente. Isto é unha continuación de todo aquilo e... Pero, que vou dicir, é rememorar un poquinho o que están facendo en Galicia. Que hoxe temos en cada parroquia un lugar pequeno, concellos, como son neste caso a Golada e Marín, veñan a compartir con nos mesa e mantel musical. Que sinte, que pasa por adentro dun director cando ve que a xente responde tamén ao traballo, non? Porque supoño que será unha gratificación tremenda. Pois creo que é o mellor premio que se pode conseguir un fai traballo non por cartos, porque, por desgracia, a música a nivel regional está moi mal pagada, pero hai a ilusión de todos os músicos que son artistas. Levamos dentro de nós esa angustia de fazer as cousas mellor e mellor, ese é o mellor premio. Cantos anos leva vostede sendo o director da banda de Pontevedra? Pois coa vida da banda, 18 anos fai este ano. E rematado o Festival de Bandas, imonos coa música a outra parte, concretamente a céntrica Praza da Ferrería.
Alí, ás 10:30 da noite, estaba previsto o comenzo do concerto máis agardado do día, o do cantante Sergio Dalma. Multitude de persoas agardaban expectantes a chegada do mito que nunca perde o sorriso. Logo, Nicolás, nos tamén volvemos con un tema que tratamos antes. Lembranse vostedes dese conto que lles contamos antes desa vila de Alberguería que quedou asolagada con las augas do río Xares para facer ese encoro. Pois seguimos falando precisamente desa romaría que se vai celebrar o próximo día 15. Temos agora dúas persoas que viviron, sobre todo unha, a pena de ter que deixar esa casa, esas terras, esa vila pola que tanto se traballou. Outra das persoas viviu xustamente o que foi todo ese movimento, pero na Arxentina tamén, dende o punto de vista das xentes que emigraran xa a Arxentina antes de que a Alberguería desaparecese. Tiberio Arias, moi boas tardes. Boas tardes. Emanuel Prada, boas tardes. Boas tardes. Tiberio, vostede era unha das persoas que tivo que deixar aquelo, digamos, no último momento. Sí, exactamente. 4 anos duraron as obras do encoro. 4 anos. 4 anos. Quedaba aínda esa esperanza de que non fose... Bueno, é que nese tempo a xente do pueblo quizás pensaba que eso iba a tardar máis tempo, que o mellor nunca se terminaba. Entón a xente estaba tranquila, pero cando chegou o momento da verdad, todos nos vimos apurados. Porque chegou o momento que quixeron cerraron o embalse, empezaban a subir as augas e a xente non quería marchar porque non lle pagaran aínda os terrenos que tiñan. Que se cobraran unhas cuantos por unha pouca cousa, por unha limorna que lle daba a empresa, e outros que foron á expropiación forzosa. A expropiación forzosa non chegaba, non terminaba de vir. Entonces botaron a xente casi a punta de pistola, ca Guardia Civil do pueblo. Bueno, Tiberio, iso pasou hai 40 anos. Agora sí. Estou emocionado por recuperar esa festa, esa romaría se vai celebrar o día 15 de agosto. Sí, eso é un mar grande que esperamos. Manuel, vostede acaba de chegar hai poucos días da Arxentina. Non me diga que ven especialmente para esta romaría. Pois sí. Eu veño, por como digo, o meu pai, que se había enterado por unos paisanos, e como el morreu fai pouco, sentín que tiña que vir. Manuel emocionase, porque está, digamos, cumprindo ese desexo do seu pai que faleceu hai 3 meses. Bueno, Tiberio, dígame, vostede, cantos anos tiña? 18 anos, non? 18 anos. Cando tivo que deixar aquelo. Contame como foi, que fixo a xente, porque seguramente vostede tamén viviu esa romaría, esa festa do 15 de agosto, ali, non? Como eran? Pois, moi emocionante. Eu, o que máis se me recorda, era cando se facía a procesión polo pueblo, procesión todo o pueblo, facíanlle un altar no fondo do pueblo e outro no cima. Non sei se algúas veces hasta facían 3 para recibir a Virgen ali. E de uns outros puñía unha alfombra todo o pueblo con lienzos confeccionados nos telares esos que había de liño, onde confeccionaban colchas, sábanas, todo eso que se facía de liño. Mire, Tiberio, esa fotografía que estamos vendo, esa era a iglesia, esa iglesia, ¿no? Do pueblo, sí. Pero esa iglesia, afortunadamente, esa iglesia non quedou ali debaixo. No, esa é a única casa que se salvou dun balse, de estar afogada. Como foi? Porque a trasladaron a outro pueblo de cerca do barco, en Veiga de Cazcallana. Trasladaron ali por mediación, por mandato do obispo de Astorga ou o que fora. El mandaron a trasladar ali, e numeraron as pedras todas e trasladaron a pali. E fixeron ali, está perfectamente, igual que as dúas torres que se ven a todo. Manuel, vostede que vive en Arxentina e que vivía xa cando foi o da Alberguería, ¿no? Cando as augas asolagaron esta vila, como se viviu ali? Había xa moita xente desta vila en Arxentina, pero tamén bueno, foi moita? Ali había 6 veciños da Alberguería, eran 3 matrimonios, máis os seus fillos, algún rapaz pequeno. Cando un está lexos, as distancias acortanse. Entonces todo paisano é un irmão. A xente xuntábase os sábados, os domingos. E cando foi desto, algún familiar, algún irmão,